Sempre me tiraba isto. Estou estudiando, pero era chegar o fin de semana e vir para aquí porque era o meu. Nadie che di como tens que fazer as cousas, ni tal, tu diriges a tua explotación e estás a gusto, que é o esencial nun traballo. ¿Cómo han salido estos cabritos aquí en esta naturaleza? Con leite criados con leite de danai, solo pasto. Lo triste é que non podamos vivir desto. Ter un rebaño deso, tes que ir traballar igual fora do teu pueblo, do teu rural. Luís rexenta esta explotación ovina en Cospeito desde hai ano e medio. Este gandeiro de 26 anos decidiu deixar os estudos para volver ao rural e coller o relevo do rabaño familiar. Pasou de ter 30 ovellas ás 200 que ten na actualidade. Sempre me tiraba isto. Estou estudiando, pero era chegar o fin de semana e vir para aquí porque era o meu. O seu sistema de cría semiextensivo é completamente tradicional. Durante o día pastorea coas ovellas por estes campos da parroquia de Sistallo. O caer a noite recólleas para dar de mamar os cordeiros. Que quero que salgan ao pasto, pero que veñan dormir dentro e que coman tamén dentro algo. Os inicios non están a ser como esperaba. A baixada de prezos e o parón da hostalaría por mor da Covid-19 complicaron as cousas para o sector. De momento, a ver, baixaron os precios e fume mantendo como se pode. Pese a isto, está satisfeito do paso dado. Yolanda ten que percorrer 80 kilómetros para ver as súas cabras. É natural de Becerreá e cría un rabaño de 130 en plena liberdade por este monte veciñal do concello de Friol. Claro, valos ver todos os días, controlas o pastor, que teñan auga, que estén ben, pois que non tiveras un ataque de lobo a noite anterior. Dedícase menos do que quixera aos cuidados dos seus animais. A súa produción é a tempo parcial. Non porque non me guste, senón porque non vives dunha explotación de cabras. Non che deixan vivir, porque vas sacando un mínimo. A falta de terrenos é unha das grandes problemáticas do sector cabrún. Unha parcela como esta, de 11 hectáreas, eso é casi imposible, porque non atopas medios ou axudas para poder falar cos veciños, de poder xuntar unhas parcelas, o sea, nin para comprar, nin para alquilar, nin para nada. Este rumiante é perfecto para manter os montes limpos. Aproveitan pastos arbustivos e arbolados de zonas altas que rexeitan outros animais. Como han salido estes cabritos aquí en esta naturaleza? Con leite criados con leite de danai, solo pasto. Os partos están controlados. Os cabritos nacen en primavera para dar saída ás tempadas de maior consumo, festas do verán e o Nadal. Procuramos ter os machos aparte, e sobre o 15 de outubro, a 1 de noviembre, pois separamos as razas, que temos dúas razas, a negra serrana e a galega, e metemos os machos para que fagan a monta pois, por raza. Tanto o cabrito como o año galego comercialízase baixo o selo Pastores de Galicia, unha marca de garantía que nace no 2016 por iniciativa da única Asociación Galega de Ovino e Caprino, co apoio da Cooperativa Bélaro e en colaboración coa Dirección de Industrias Agroalimentarias da Consellería do Medio Rural e do Mar. Un distintivo que avala a calidade da carne destes animais, moi prezada nas mesas pola súa crianza natural. Precisamente unha das liñas da asociación é achegar ao público produto para aumentar o seu consumo, grazas a unha axuda excepcional da área de medio rural da Deputación. De preto de 4.000 euros, o BICA levará a cabo na provincia lucense actividades para o fomento e difusión do sector. O fin, facelo máis competitivo e sostible e mellorar a calidade de vida dos seus gandeiros.
Buenas, Lucas. Pois aquí andamos, coas ovellas. Os técnicos do Vica son a vía de comunicación cos socios. Tentamos estar no que precise. Por exemplo, se ten un ataque de lobo, pois tramitarlle axuda, ou se non sabe o número para avisar o ataque do lobo, está realmente no que precisa. Realizan visitas periódicas ás explotacións. Sobre todo cando empezas é moi interesante considero estar nunha asociación desas, porque, bueno, a veces cousas que son moi sencillas non as ves, e que che poden asesorar. O seu labor busca dignificar e mellorar a profesionalización do sector. É un sector que non se pensa. Por exemplo, fai pouco falouse do plan estratégico lácteo. Eso se falaba de vacas. E tamén sae o leite das ovellas e das cabras. Entón, moitas veces é un sector que non se pensa e traballamos para eso, para poñelo en riba da mesa. Na actualidade, o Vica conta con 152 socios que representan un volume reproductivo de máis de 26.000 cabezas que dan boa mostra da importancia da asociación, fundada no 94 pola inquedanza de 13 gandeiros. É interesante que este aí para ter prezos máis baratos e que se traballe, que se coñeza máis o cordeiro non só de raza galega, senón o cordeiro que se produce en Galicia. O triste é que non podamos vivir desto. Que teñas que salir facer os teus xornais, como salen moitos, ou traballar en outra cousa para poder complementar.